Escucha, está bien que sí. Está bien que sí. Eso lo traeríais. Igual, no, esto no tramo. Manchungi da vaca. Ah, vecchio, stai un Ah, pá, ponto. Nunca está com os amigos, está nunca viram. Os outros já ouviram. Eu também. Quando? Este es guapo. Come sono charoles? Parece medio charoles. E vai assim. Para casa. ¿Eh? Ya esto, que somos cabras. Oh, castrón yo carnero gol. Ay, mira dónde está. Oye, os rímonos para igual a ver cantos meses estaráis. Ah, que dices? ¿Eh? Perdón. Miro can de pallillo. Por mí y la otra por ahí. Oye, su caccino per dargli pego, c'è 5 o 6 senza tranquillamente. Me cago en Dios. Mira qué guapo. Un árabe un piñaro un con un caccino. È tan grande come una sua limusina. È nuovo, è nuovo. Sono guapo. La historia que nos ven ahora sí que chula. Estamos
Como dicíamos, a vaca cachena dase sobre todo na zona de Entrimo, ainda que antes, cando había máis especies, É como trato. Verdade. Todo é o trato. aí nos veñen os carros, aí nos veñen os carros, aí nos veñen as rubias galegas deste desfile, ademais con relevo xeracional xa ven a súa fronte. Cando falamos da raza rubia galega, falamos desas vacas que teñen unha gran rusticidade e capacidade de adaptación a medios adversos. Unha raza dócil, mirad, están tranquilísimas. Ademais, teñen un fácil manexo e máis gozan de excelentes calidades maternais. Esta xe connosco grazas a gandería. Pues pode borrar, bueno. E ollo, que aquí se mandaron algunha mis vaca, o sea, que estamos falando de vacas rubias que ademais triunfan o ancho e largo da nosa comunidade autónoma. Vemos as dúas vacas de raza rubia galega tirando polo carro e, por suposto, pues tampouco pode faltar o todo, non? Digo eu, a ver. Gustillo, Alba. Aló, temos que ter aí o todo, ben? Ganadería da Morena en Friol, moitísimas grazas. Grazas por amosarnos estas vacas rubias galegas. Aí nos veñen outras, aí nos veñen as charolesas. Vamos a ver a rola e salado. Vamos ter que traer unha limusina para ver. A gandería de Rubén Marón López, da localidade de Samos. Unha gandería cunha gran tradición na cría precisamente desta raza é extensivo. E os exemplares charoleses amosados son de gran tamaño e de excelente condición física, fruto do traballo desta familia que foi pioneira na incorporación desta raza ás terras galegas. Un aplauso para elas. A patata lle deu A quen? a Machado.